O idioma galego é a lingua propia de Galicia. É unha lingua románica que posúe a súa oficialidade no territorio galego. Ten máis de 4 millóns de falantes e tamén se fala nas zonas limítrofes con Asturias, Castela e León e Portugal. A lingua galega e a lingua portuguesa forman xuntas un diasistema lingüístico, con máis de 250 millóns de falantes. Por tanto, o galego tamén se pode usar como unha lingua internacional, sendo un instrumento de comunicación cunha das linguas máis faladas do mundo. Ademais do diasistema galaico-romance, con máis de 250 millóns de falantes, outros exemplos de diasistemas son o danés-noruegués e o occitano-romance, diasistema no que está o catalán. O galego no Bierzo e nas Portelas apréndese nas escolas, sendo unha materia optativa e gozando de respeto e protección polo Estatuto de Autonomía de Castela e León. Galicia ten máis de 2.700.000 habitantes, pero calcúlase que ao longo da historia emigraron unhas 3 millóns de persoas, habendo así unha cantidade significativa de galegos no mundo. Hainos noutras partes de España, pero tamén na Argentina, Uruguai, Venezuela, Cuba, Brasil, México e diversos países de Europa como a Suíza. Pero tamén noutros países do mundo existen comunidades de galegos, como nos Estados Unidos de América. No estudo realizado para coñecer o uso real da lingua catalana, rexistrouse que o galego é a terceira lingua foránea máis falada en Cataluña na actualidade. Actualmente, hai máis de 6.000 linguas no mundo, e dentre todas elas, a lingua galega subiu postos e sitúase agora no 146, estando así entre as 150 linguas máis faladas no mundo. Un posto moi favorable e óptimo, tendo en conta a enorme cantidade de linguas que hai. Cabe mencionar tamén que está entre as linguas que superan o millón de falantes, o que quere dicir que se atopa entre o 2,4% das linguas máis faladas do mundo inteiro. Adicionalmente, é unha das linguas románicas con máis musicalidade, detalle que resulta moi atraínte para moitos que a escoitan. Das linguas oficiais de Europa, o galego situaríase no posto 20. Por outra parte, sen contar o castelán e o portugués por seren linguas coloniais, o galego sería a lingua máis usada habitualmente de toda a península. Foi posuidora de moito prestixio durante o medievo, pero expliquémolo mellor desde as súas orixes. O galego formouse e constituíuse como lingua a par das demais linguas románicas arredor do século IX. O substrato prerromano que ten é de contribución preindoeuropea e indoeuropea. O substrato indoeuropeo correspóndese co léxico celta e paracelta. É maioritaria a paracelta, procedente da entrada dun pobo ou de povos emparentados entre sí, que viñan do centro de Europa. Recibe o nome de paracelta porque a lingua indoeuropea que falaban estaba relacionada co celta. A romanización deu lugar á lingua galega. Segundo os expertos, o proceso de adopción total do latín na Galaequia estaba xa culminado no tempo da invasión dos suevos, nos inicios do século IV despois de Cristo. A diferencia de outras linguas románicas, o galego non conta con tempos compostos. O superestrato lingüístico son os trazos das linguas xermánicas e do árabe, que quedaron no galego durante o seu período de formación. Ademais de polos suevos e visigodos, os xermanismos chegaron ao galego a través do latín e do provenzal e outras linguas a través do Camiño de Santiago. Os asentamentos dos musulmáns en Galicia foron moi escasos e moi pouco duradeiros. A meirande parte dos arabismos do galego colléronse do castelán e do portugués. O galego naceu no noroeste da península e foise expandindo cara ao sur polo que é hoxe Portugal. Durante a Idade Media asumiu todas as funcións dunha lingua normalizada. A lírica entrou na península a través de Galicia, e a lingua galega foi usada na poesía palaciana ata o Mondejo. Ademais, foi lingua auxiliar entre as diferentes nacións da península. Utilizábase como lingua de comunicación entre casteláns e portugueses, e dicíase dela que era fácil de entender porque no territorio da lingua galega non existiran poboacións mozárabes, nin fora influída polo contacto cas poboacións ibéricas, así que era intelixible en todas as capitais cristianas da península. Moi a finais do século XIII,
O rei Dom Dinis creou a primeira universidade en Lisboa e decretou que a lingua de Portugal recibiría o nome de portugués. Podemos ver o portugués sen dúbida ningunha como a lingua filla do galego, que se consolidou como lingua baseada na fala de Lisboa, porque fora onde se asentara a corte. O período galego-portugués comeza co período do portugués arcaico, e aínda que a xente daquela facía diferenciación entre o galego e o portugués, hoxe considérase que ata o século XV foron a mesma lingua. Por iso deronlle recentemente o nome de galego-portugués ao idioma na súa etapa medieval. Do século XVI ao XVIII foi a decadencia do galego, os chamados séculos escuros. Durante esta época volveu a destacar na poesía. Nos séculos escuros existe unha rica literatura, pero escasa, e a figura máis destacada é o padre Martín Sarmiento. Xa no século XIX, que a publicación de cantares gallegos dá comezo ao rexurdimento do galego. A autora deste libro é Rosalía de Castro, sendo moi probablemente a escritora máis destacada do galego por dar comezo ao rexurdir. Finalmente, o galego acadou a súa oficialidade ca aprobación do Estatuto de Autonomía no 1981, e diferentes universidades do mundo enteiro ensinan o galego aos seus estudiantes, como por exemplo a de Oxford.